Ola camiñantes, hoxe estamos no Concello de Outeiro de Rei, con eses 134 km aquí, dando unha volta en estes lugares fermosos, como é Penas de Rodas. Desde aquí, descorreremos a conocer todo o Concello e a recorrerlo casi íntegramente. En Gaioso, ollando a xa, hai dúas penas ergueitas. Semellan non ser verdad, redonde que están ben feitas. As Penas de Rodas son dous ollos alucinados. Hoxe camiñamos desde Gaioso, dirección a Santa Isabel. Arte común dun tesouro, unha pena de alquitrán e outra unha trave de ouro. Non sodes non cantería, ou penas de encantamento. Temos que ter día, os poida de barbeno. Deixando detrás de nós esas fantásticas Penas de Rodas, chegamos a Santa Isabel e camiñamos pegao ao río Miño. E aí deixamos deleitar a nosa mente que eleva a auga. Miraremos de frente a desembocadura dese fantástico río chamado nada máis e nada menos que Río Labra, que dá vidilla a ese Pai Miño. E así chegamos a San Claudio. E contemplamos unha pena pintoresca xusto de frente a nós. E darémonos de conta que hoxe empezamos con penas e terminamos con penas. Pero isto non son penas, senón alegrías. Alegrías de coñecer unha provincia tan fermosa como a provincia de Lugo. Bueno, pois aquí estamos, no alto de San Claudio, xunto unha cousa curiosa, unha roca que ten xustamente encima un carballo fermoso. Vimos desde Santa Isabel. E aquí deixamos a andaina de hoxe. Vémonos no siguiente camiño. Gracias por acompañarnos.